Membros do Goberno provincial, medios de comunicación aquí presente, empregadas, empregados desta casa, amigos, moi bo día a todos e a todas e grazas, antes de nada, por estar aquí. E hai días que se esperan con ilusión, días que se fan esperar e días que son o resultado de moito traballo colectivo. E hoxe xoves é un desos días, 119 días despois da toma de posesión, que reúne todas estas características. E digo que hai moita ilusión porque temos plena confianza nun proxecto que non aspira a ser o noso, nin o dun goberno concreto, senón que aspira a ser o goberno de toda unha provincia. E fíxose agardar para chegar até aquí porque, seguimos atendendo coa máxima implicación as necesidades do día a día, pero tamén sen deixar de traballar para poñer as bases nun novo ciclo propio e recoñecible. E sírvase como exemplo a presentación que fixemos do plan Mais Provincia. Este xoves é o resultado dun traballo colectivo especialmente intenso nas últimas semanas. Eu, antes de seguir ca miña intervención, quero entrar no capítulo de agradecementos. Agradezco moito aos profesionais que traballaron no deseño da nova imaxe institucional, aos externos e tamén aos da casa, aos do Servicio de Comunicación. A súa creatividade e a súa coordinación reflítese, na miña opinión, nun magnífico traballo. Agradezco a entrega aos técnicos desta casa, de todos os servizos, porque as contas que presentamos hoxe levan a súa asignatura de rigor, de profesionalidade e de servizo público. E agradezco o esforzo do Goberno provincial en pleno. Neste orzamento están todas as súas ideas. Recoñezo que non pudemos asumilas todas, porque era imposible, pero que todas as que están aquí son a súa obra. Estas contas nacen das ganas, da experiencia e da solvencia dun gran equipo, do que me sinto tremendamente orgulloso e vaian os parabéns para todos eles. E como ven, non se trata só dunha nova imaxe institucional, nin só dunhas contas novas, aínda sabendo a relevancia que terían as dúas por separado. En este caso, ambas son partes dun todo, dun proxecto que estamos implantando e que nacerá de forma definitiva o día 1 de xaneiro ca entrada en vigor dos orzamentos. E como xa poden explicar en algunha ocasión, este proxecto da Diputación susténtase no municipalismo, escoitar, atender e entender as diferentes realidades dos 61 concellos e a nosa brúxula á hora de gobernar. Eles son o medio para servir a case 1 millón de pontevedreses que sacan o mellor de nós cada día, pero tamén son o fin. Son o fin porque teñen necesidades propias en financiamento, en persoal ou por exemplo, en digitalización que seguimos atendendo sen reservas. Temos igualmente un proxecto baseado na transformación. Se renunciar ao que está ben feito, pero sen complexos para perseguir o bo que queda por facer. Intentamos sacar o mellor partido ás nosas enormes oportunidades en turismo, en deportes, o noso tecido asociativo e a xenda urbana do futuro. E, por último, temos un proxecto aberto. Sempre temos a man tendida para colaborar con outras administracións, con colectivos e cos cidadáns en particular. E no caso da Diputación, isto supón, o noso entender, cumprir unha dobre obriga. Responder á demanda da xente de que a política sexa menos tensa, de menos confrontación, menos sentarismo e que sexa máis dialogante. É unha segunda obriga, xa digo, o noso entender, que é potenciar a función que explica a orixe e a evolución das diputacións, que é tender pontes entre cidadáns
concellos e administracións. E quédense con esa figura, a da ponte, para entender esta outra. A nova imaxe institucional da Diputación de Pontevedra para que sexa máis forte, máis clara, máis distinguible e máis moderna, unha Deputación de todos. E non fixo falta recorrer a exemplos externos ou a valores doutros lugares que non teñen nada que ver con nós. Esta imaxe inspírase na provincia, no que xa somos para ir a máis da man de todos os pontevedreses. Somos unha institución próxima, de confianza, seria, que sabe o que representa e a quen se debe. Somos unha institución de cooperación que ampara os concellos e coopera con outras institucións. Somos unidade e integración, case 1 millón de persoas, 61 concellos, realidades moi diversas, pero dentro de algo que é moi grande, que é a nosa provincia. E somos modernidade. Estamos orgullosos dos nosos 187 anos de historia e desde ese orgullo afrontamos os retos e as políticas do noso tempo. En esta provincia de Pontes, Rande, a Illa de Arousa, o Burgo, a de Pontevedra, a Deputación é unha máis. Somos unha tripla ponte entre cidadáns, concellos e administracións. E por iso esta nova imaxe representa en cada un dos seus tres arcos o noso imprescindible papel dentro da provincia. Ese é o lema que acompaña. Tendemos pontes. Os arcos en vertical, máis as siglas de DPO da casa, dan como resultado este novo logo. Porque esta imaxe dá un salto de calidade estético que virá acompañado, agardemos, de outro salto cualitativo na xestión e nas políticas, transmite a claridade e a sobriedade que se lle agarda unha casa como esta, permite a versatilidade dos múltiples usos que tirá, que se irán facendo visibles paulatinamente para todos os cidadáns da provincia, pois en cartéis de obras, eventos deportivos, materiais do día a día ou espazos públicos, entre outros moitos. É algo moi importante. Nace para perdurar. Isto non é a imaxe dun partido político, isto non é a imaxe dun goberno en concreto. Non quixemos tomar ese camiño. Presentamos unha imaxe, un logo para este e para os seguintes gobernos, con independencia de que un partido que goberna neste momento sexa o que o propón. De feito, aí non está nin a cor vermella nin o azul. Está o verde. O verde das pedras antigas das Pontes ou o verde de calquer recuncho desta espléndida provincia. Por lo tanto, eu xa digo en consecuencia, quero dar as grazas ao estudio vigués Chachachá e a Raúl Bermúdez, o seu enxeño e o feito de asumir este reto, grazas aos deseñadores, ás deseñadoras, ao personal de comunicación desta casa pola súa implicación, que agora, para o desarrollo de todo isto, a aplicación, xa digo, do manual, pois volverán a demostrar o excelente grado de profesionalidade que teñen. E outro piar desta ponte, deste proxecto, os orzamentos da Deputación do ano 2024, as que bautizamos como as contas do municipalismo. E por primeira vez, seguro que non será por última vez neste mandato, cumprimos coa nosa intención de presentar en tempo e forma os orzamentos do ano 2024 para que entren en vigor o 1 de xaneiro. Cumprimos a necesidade tamén de que esta institución sexa un refuxio de estabilidade que tanto se necesita no panorama político actual, e que iso é grazas á maioría absoluta que acadamos nas pasadas eleccións do 28 de maio. E cumprimos co ideal central do noso proxecto, apoiar os concellos e promover a transformación da nosa provincia. E deste xeito, hoxe compráceme anunciarlles que a Deputación de Pontevedra contará co orzamento máis alto da súa historia. Disporá de 189,2 millóns, un 4,2% máis que o ano pasado, 7,6 millóns de euros máis. Porque son 30 millóns de euros máis que o ano 19
35 euros máis que o ano 16. E traigo a referencia estas dúas datas porque coinciden cos 2 primeiros anos de mandato do anterior goberno. Ademais, doulles outro dato, o que ten que ver co orzamento consolidado. Esta cifra definitiva está incluso por riba do orzamento consolidado do ano pasado. O orzamento consolidado que chegou aos 187,5 millóns e que este ano que supera a barreira dos 190 millóns indo aos 193,1. Cando me refiro ao orzamento consolidado, estou me referindo a que se inclúen aí o que ten que ver con a Escola de Enfermería, os consorcios de bombeiros, incluído tamén o de Deza Tabeirós. Estas contas son, ademais, un reflexo claro das nosas prioridades. Non só nos declaramos municipalistas, é que nestes orzamentos están os fondos para o plan máis provincia, dotado de 48,2 millóns de euros, o plan de servicios e obras máis altos da historia desta casa, e aquí falamos dun 9% superior ao do ano pasado. Ademais, dase a circunstancia que no anterior goberno en 8 anos subiron o plan equivalente en 4 millóns e nós en 100 días fomos quenes de subilo en 4,2 millóns e incluso por riba do triple do que pedía a oposición. E tamén entre as novidades deste plan, as tradicionais liñas de investimento, emprego e gasto corrente, engadimos unha cuarta, que é para proxectos de futuro, para apoiar a transformación dos nosos concellos. A colaboración e o apoio non é unha frase bonita, é un feito que se reflicte nestas contas. De aí que o Servicio de Cooperación medra a súa dotación nun 16,4%, chegando ata os 66 millóns de euros, ou o que é o mesmo, 9,3 millóns de euros máis que o ano pasado. Nin máis nin menos que un terzo do orzamento dedícase a axudar aos nosos concellos para que se modernicen e atendan as necesidades dos nosos veciños. E aquí se inclúen, como tamén saben, o Plan Provincia Comunitaria, dotado de 2 millóns de euros, e dentro deste plan, o Plan Máis Aqua, que ten como principales destinatarios e beneficiarios as comunidades de usuarios de auga. Ademais, tamén é aquí onde se contemplan os convenios específicos para cada unha das cidades de Vigo e Pontevedra, porque ese foi o noso compromiso. Son 7,5 millóns de euros de entrada que se poden ver incrementados en función dos proxectos concretos que poñan en riba da mesa. E tampouco solamente nos declaramos impulsores do deporte, é que facemos unha aposta real por el. Neste orzamento, as partidas de deportes medran case un 19% máis. En concreto, crecen case 900.000 euros ata chegar aos 5,5 millóns. Pero é que aquí tamén debemos sumar os 4 millóns de euros do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas. Por lo tanto, estamos a falar de que serán preto de 10 millóns de euros para o deporte o vindeiro ano. E o mesmo ocorre co turismo. Poderíamos agardar de brazos cruzados para seguir colleitando récord tras récord sin facer nada por o turismo, pero non. Cada vez hai máis persoas que saben que Pontevedra é disfrutar, pero ainda hai outras moitas máis que o queren e non o saben, que iso é importante. Por iso, o orzamento de turismo alcanzará os case 5,6 millóns de euros, ou que é o mesmo un 1,8% de crecemento. E aquí hai que ter en conta unha circunstancia, porque hai uns programas con fondos europeos que chegan ao seu fin, polo tanto, o descenso ou non incluir esos programas é importante, pero fomos quenes de inxectar o diñeiro suficiente para incrementar esta partida. De feito, a subida real é de 1,1 millóns de euros. E isto non se fai máis que para facer máis e mellor promoción de destino. En cultura, outra aposta clave. Aumentamos a aposta pola cultura nun 20% ata alcanzar os 4,7 millóns de euros. E se nos centramos especificamente no Museo de Pontevedra, as partidas suben un 3,2%. Deste xeito, o museo
a institución renovada, relanzada polo vicepresidente Rafa Domínguez, situarase por riba do umbral dos 10 millóns de euros, chegando ata os 10,3 millóns de euros. Estes orzamentos do ano 24 que hoxe presentamos ante todos vós, pois tamén consolidan a creación dun novo servicio, o de xuventude e reto demográfico, dotado de 1,2 millóns de euros, donde o que perseguimos é potenciar o talento e as oportunidades dos nosos mozos e mozas e tamén velar polo futuro do noso territorio. Pero, ademais, entre outras novedades salientables, incrementamos o noso apoio aos centros dependentes da Deputación de Pontevedra, como son Finca Mouriscade, cuxa partida medra un 16,5%, que está dentro do orzamento de medio ambiente, o cal tamén medra un 6,4%. Isto supón un cómputo no conxunto de 4,9 millóns de euros. O Centro Príncipe Felipe, que medra un 4,4%, tendo un orzamento total de 13,1 millóns de euros en total. A Escola de Enfermería, cuxo orzamento medra un 5,6% para superar o medio millón de euros, e a Estación Fitopatolóxica de Arieiro, que contará con 15,8% máis de fondos, 400.000 euros. E, ademais, dentro dos plans da Diputación para o vindeiro ano, hai importantes novidades para aqueles que dades o mellor de sí, para que esta casa sexa un referente, para que esta casa sexa esa triple ponte afianzada sobre os piares da confianza e do rigor. Estoume a referir aos empregados públicos. Así, no orzamento contémplase a suba na retribución persoal do 3%, que tal e como refliten os acordos acadados a nivel estatal, pero hoxe tamén podo anunciar pois que, atendendo a unha demanda histórica do persoal, recuperamos o complemento especial de dedicación técnica para aplicar unha suba que vai desde os 975 ata os 4.700 euros ano. E, ademais, este goberno tamén se compromete a crear 26 novas prazas de emprego público para cuidar con feitos do mellor que ten esta casa, que son os profesionais. Amigas e amigos, somos unha institución que ten de pontes. Levamos case 190 anos en pé, conectando cidadáns de diversos lugares, moi distintos, de distintas beiras, para que se xunten en algo moi grande, que é a provincia. Temos sólidos pilares: confianza, rigor e proxecto definido, orzamento forte e todas as ganas para leválo a cabo. Seguimos sendo unha referencia institucional sólida, fronte a esas correntes revoltas que queren derrubar todo o bo que levamos construído ata hoxe. E seremos aínda moito máis forte se entre todos fortalecemos eses piares e nos seguimos conectando. Eu estou convencido que así será. Nada máis, moitas grazas, bo día.